A provincia da Coruña leva escrito no seu ADN que sairemos desta. Porque provincia da Coruña é ter máis costa ca ninguén para sair a toda costa. É aprender das nosas rías e saber que detrás das horas baixas veñen as altas. Provincia da Coruña é saber que non é a fin do mundo, senón outro principio. Provincia da Coruña son faros que aluman camiños e camiños que dan luz ao mundo. Provincia da Coruña é Rosalía, Emilia, María, é Luis, Mario, Miriam, Pedro, Raúl, Ana. Provincia da Coruña é ter carácter, é ter norte de sobra e nunca perdelo. Provincia da Coruña é ter un mundo para vestir o mundo. É construir novos horizontes e saber que o vento nos ensinou a voar alto. É forza, é pólvora. É levar miles de anos resistindo treboadas. É ter o que hai que ter para sair desta máis fortes, máis xuntos. Provincia da Coruña. Temos o que hai que ter para sair desta.